Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é luns, día 13 do mes de xullo. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda, nunha xornada na que lles vamos a falar de festas, porque este mes é festeiro por tradición en toda Galicia e tamén non vamos a ser menos en Cerceda. Este xoves son as festas do Carmen en Rodís. Veremos o cartel que preparou a Comisión de Festas, pero tamén a fin de semana son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Falaremos delo como das solicitudes para participar nas actividades culturais e deportivas. Durante este mes están a tempo de inscribirse. A oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia vai a estar mañán en Cerceda. De eso falaremos como da festa do Cochiño, que tamén se aproxima, e de un curso gratuito de galego que poden facer aquí en Cerceda. Recordamos que a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva a finais deste mes e falaremos tamén de que a Xunta restrinxiu o uso da maquinaria agrícola e forestal entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde por risco de incendio. Remataremos co tempo, donde para mañán seguiremos con ese embolsamento de aire frío que traerá algo de nubosidade, que podería ter algunha precipitación feble en zonas de montaña e algunha bretema costeira. Comenzamos a crónica da xornada falandolle das festas do Carmen en Rodís, porque este xoves que ven, día 16 de xullo, Rodís celebra as súas festas do Carmen. En canto ao cartel, pois a 1 da tarde terá lugar a misa na honra á Virxen do Carmen. A saída da misa actuará o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, e na sesión vermú e na verbena estará a Orquesta Solara de Vigo, que irá acompañada tamén de música local. Así que tomen nota, este xoves, día propio do Carmen en Rodís. Como é tradición, se fai as súas festas do Carmen. Festas do Carmen que comenzarán a 1 da tarde coa misa na honra á Virxen do Carmen. A saída da misa, a actuación do grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. E lembren que despois xa na sesión vermú e despois na verbena vai estar a cargo da Orquesta Solara de Vigo, que irá tamén acompañada de música local. Unha cita para este xoves en Rodís. E as festas do Carmen tamén teñen tradición en Cerceda, na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda preparou as súas festas grandes, 3 días de festexos este próximo venres, sábado e domingo no campo da feira de Cerceda. Esta é as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. O venres que ven, día 17, xa comenzará con dianas e alboradas. A 1 da tarde haberá misa na honra á Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión vermú e noite de verbena co grupo Bomba. Estará tamén o disco móvil Impacto co DJ Nian Boe. Isto para o venres, pero o sábado continúan as festas en Cerceda. O sábado 18, este sábado que ven, volverá a haber dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde do sábado haberá misa na honra á Virxen do Carmen. Ás 2:30, sesión vermú e a partir das 6, pasarrúas coa charanga Bebe Mais. A noite do sábado, a partir das 11, verbena coa Orquesta Finisterre e disco móvil Impacto co DJ Cotelo. E o domingo, este domingo que ven, día 19, hai dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde do domingo, misa na honra ao Santísimo Sacramento e a partir das 2:30, sesión vermú co grupo de Vicio. A partir das 4 da tarde haberá, como tamén é tradicional, o Día do Neno no campo da feira de Cerceda, con actividades, con atraccións para os máis pequenos. E pola noite do domingo, de novo verbena, co grupo de Vicio, e haberá, como tamén é tradición, fogos de artificio. Isto é as festas do Carmen de Cerceda, que a Comisión de Festas este ano, como novedade, todos os días, ata as 9 da noite, vai a ser unha festa sin ruído, para facilitar disfrutar
de todas as actividades ás persoas que teñan baixa tolerancia ao ruído. A Comisión de Festas, ademais desta novedade, tamén informa aos veciños que está pedindo a colaboración polas casas e pregan que a xente evidentemente os atenda para non ter que pasar máis veces. Tamén teñen un número de conta en a banca para aqueles que queiran facer as aportacións. Mais temas, durante todo este mes de xullo teñen de plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda durante toda a temporada. Durante todo este mes de xullo estará aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello que van dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro na planta baixa do Concello de 9 da mañán a 2 da tarde ou poden inscribirse pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Aí atoparán cales son as actividades que se ofertan, horarios, lugares e tamén prezos. Mais temas, mañán, martes, día 14, pola mañán, dende as 9 ata as 2, haberá a unidade móvil de retorno da Xunta de Galicia en Cerceda, no campo da feira. Para garantir a atención, alguén que quera pode pedir xa cita previa nunha ligazón que atoparán na web da Xunta de Galicia. Pero aqueles que queiran poden achegarse ali directamente mañán martes de 9 da mañán a 2 da tarde no campo da feira de Cerceda. Aí os emigrantes retornados principalmente poden atopar un programa de apoio ao retorno con asistencia en trámites administrativos, con xestión de temas relacionados coa sanidade, educación e seguridade social, así como información tributaria, orientación laboral e tamén validación de títulos obtidos no estranxeiro e información sobre opcións de vivenda. Mañán, martes 14 de xullo pola mañán de 9 a 2 no campo da feira, a oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia estará para informar os emigrantes, especialmente os emigrantes retornados. Retomamos as festas porque quedanos pendentes para este mes a festa do Cochiño, que será o sábado 25 deste mes de xullo, festa gastronómica e tamén a romería, en todo vai conxuntamente do Cochiño. Sábado que ven, 25 de xullo, se celebra a edición número 28 da festa do Cochiño no Acevedo, en Cerceda. Durante todo o día actuará a charanga Santa Compaña e tamén estará o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde comenzará a degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega. Todos aqueles que queran sacar un ticket da ración, o custo da ración é de 15 euros e están a venta anticipada ata o próximo día 21 deste mes de xullo no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Están dende as 9 da mañán ata as 9 da noite. En canto a selección da parcela para todos aqueles que queiran ter o seu lugar para a súa festa, a selección da parcela será o xoves día 23 a partir das 5 da tarde ali mismo, no Acevedo. Recordar que en canto a festa tamén haberá hinchables gratuitos para a cativada de 3:30 a 7 da tarde para dar paso despois a partir das 8 ás actuacións das Orquesta Los Satélites e París de Noia. Así será a festa do Cochiño nesta edición número 18 que volverá seguro a ser multitudinaria con máis de 20.000 persoas que a media que ten nos últimos anos que se achegarán a Cerceda para disfrutar desta festa. Mais temas, o Concello de Cerceda e a Diputación Provincial organizan un curso gratuito de galego dende este próximo mércores, día 15, ata o día 2 de setembro, na Biblioteca Municipal de Cerceda. Van a ser os mércores e os venres polas mañáns de 10 a 1. As plazas son limitadas e para anotarse hai que facelo na primeira planta da Casa do Concello ou, se queren, poden chamar por teléfono o 981 68 50 01 explicando que é para facerse e anotarse no curso de galego. Un curso gratuito de galego que será dende este mércores que ven 15 ata o día 2 de setembro na Biblioteca Municipal de Cerceda, no primeiro piso, e serán os mércores e os venres polas mañáns de 10 a 1. Para anotarse,
no concello de Cerceda. A unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar en Cerceda a finais deste mes. Vai a estar na Silva. A inspección técnica de maquinaria agrícola se desplaza a Silva dende o día 27 ata o día 31 deste mes de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Máis temas. Dende a Xunta de Galicia restrinxiron o uso de maquinaria agrícola e forestal entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde polo risco de incendio. A Consellería de Medio Rural publicou no Diario Oficial de Galicia unha nova orden que regula o uso de maquinaria agrícola e forestal durante o período de alto risco de incendios comprendido entre o 1 de xullo e o 30 de setembro. A normativa, que desenrola a lexislación autonómica e estatal vixente, busca compatibilizar a continuidade dos traballos no campo coa máxima prevención frente aos lumes, especialmente nas horas centrais do día e cando o índice de risco diario de incendio sexa moi alto ou extremo. A principal novedade da orden é que permiten manter a actividade agrícola, silvícola e preventivas que requiran o emprego de maquinaria en terreos forestais e nas súas zonas de influencia, sempre que se cumplan unha serie de medidas de seguridade recollidas tamén na actualización da Pradiga 2026. As zoas de influencia forestal, segundo a Lei de Prevención de Incendios de Galicia, son aquelas ubicadas a menos de 400 metros de un terreo forestal, con excepción do solo do núcleo rural ou urbano. Así, cando os traballos se realicen entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde, será obligatorio contar con unha persoa que actúe como observadora e poda alertar de inmediato os servicios de emerxencia a través do 085 ou do 112 ou de aplicación móvil Alumbre, no caso de detectar un conato. Ademais, a maquinaria deberá estar acompañada dun depósito de agua de polo menos 400 litros, un extintor de espuma con base de agua de 6 kilogramos, 2 batelumes e unha mochila extintora con unha capacidade mínima de 15 litros. Nos últimos 10 anos se contabilizaron 411 incendios forestais provocados polo uso de maquinaria nos preto do 60% que tiveron lugar precisamente nesa franxa horaria comprendida entre o mediodía e as 6 da tarde. Dende Medio Rural subrayan que a finalidade desta nova orden non é prohibir o uso da maquinaria, senón establecer condicións que permitan desenrolar a actividade coas maiores garantías de seguridade posible. Rematamos co tempo. Mañán en Galicia continuaremos cunha xornada máis de influencia dunha baixa relativa localizada ao oeste da Península Ibérica. Deste xeito, mañán agardamos unha xornada en Cerceda con ceo parcialmente nubrado con nubes máis compactas canto máis hacia o Atlántico. A tarde poderánse producir chubascos illados nas provincias de Lugo e de Ourense, non chegarán a nosa zona e as temperaturas terán un lixeiro ascenso, pero os valores continuarán sendo suaves, mesmo baixos para esta época do ano, especialmente pola noite. Os ventos van a soplar do sur frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos, saúdos na radio, onde está Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.